Somos do curso cuarto A. Este libro titúlase Unicornia. No, Unicornia é a súa colección, pero titúlase Unha piscina arcoíris. Gustounos porque fala moito das piscinas, da natación e de que non hai que tener medo a bucear. Medo a bucear. Que as túas amigas sempre van a estar aí contigo. Tamén porque é arcoíris e encantan os colores. Os colores. Chao. Chao.